As confrarías coruñesas das rías de Muros e Noia e Arousa máis de 625.000 euros en proxetos de mellora medioambiental. A xunta de Galicia destinou nos últimos dous anos 625.934 euros en axudas e proxetos de carácter medioambiental liderados polas confrarías coruñesas da ría de Arousa e Muros Noia. Deste orzamento, 321.871 euros foron investidos en 2016 e 313.000 este ano 2017. Nestas rías, as confrarías que participan do programa foron Muros, Cabo de Cruz, Noia, O Pindo, A Pobra do Caramiñal, Porto do Son, Rianxo, Ribeira e Carreira Guiño. Trátase dunha orde bianual dotada con máis de 3,1 millóns de euros a repartir entre 26 confrarías da provincia conta co financiamento do Fondo Europeo Marítimo e de Pesca destinada a proxetos que contribúen á protección e recuperación da biodiversidade mariña a través dunha mellor xestión e conservación dos recursos e dos ecosistemas, así como ao fomento da sensibilización ambiental. Os proxectos realízanse a través de asistencias técnicas que son as que financia a Orde. O delegado o territorial da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, explicou que as achegas buscan que a Consellería do Mar e as confrarías leven a cabo un seguimento consunto das actuacións e tomen as medidas oportunas para o seu correto desenvolvemento.